Bueno, menudo xeito, non me digan que non, de empezar a tarde, aínda que a mí aquí no plató faltame a luz deste programa, nosa gran Pili Pampín. Onde estás, Moi Pili? boa tarde, Rocío, moi boa tarde, querido público, como estamos? Pois moi ben, moi contenta porque que se arrincamos cunha Biches, intriga, con verdad? Rafaela Carrá, con os nosos Rubén e Con eles Tania. cantando, con Rocío indo non sei a donde. Que sorpresa, Non quen sei. será? É que a Quen ver, será? onte vivimos un día de moitas emocións. Sí. Eu creo que hoxe tamén será un domingo emocionante. Eu penso que llevamos cambiar a vida a esa persoa que vai a buscar Rocío. a ver. Comeza asuntos. Bueno, é que onte vivimos, Pili, unha sección nova, esa de Cambiamos Xuntos, na que tivemos 4 historias moi A verdad, emocionantes. bueno, foron 5, escollemos a unha para o Eso, cambio, pero menudas historias nos contaron as 5 persoas, a verdad, que pasaron por unha experiencia bastante traumática. Vos o tivestes moi difícil que tiñades que escoller unha delas para facerlle o cambio, Sí, porque por si nos fora, cambiaríamolas a todas. pero De verdad. tiñades que escoller a unha persoa, e se che parece, Pili, imos a lembrar Claro. eses momentos emocionantes que vivimos onte no Cambiamos Xuntos. Hoxe xuntos queremos invitar a 4 persoas que se presentaron voluntarias, elas van a vir a este plató e vannos a explicar por que queren cambiar o seu look, cale a súa historia. A miña forma de vestir nunca me preocupou, pero agora estou nun momento relaxado, de querer cambiar da última etapa da miña vida, querer ser un pouco diferente. Unha parexa que era a miña ex, paseino bastante mal, todo trataban mal, pola forma de vestir, todo, e agora, despois de 10 anos, gustaríame facer outro cambio. Fui unha rapaza moi adelantada no meu tempo, gustábame as modernidades, e despois, con 18 anos, conocí un señor que me transformou nunha persona sin vida. Encantaría cambiarvos a todos, pero creo que nos vamos a quedar con Rosa María. Un forte aplauso para Rosa María. Estou atravesando un pouquinho delicada. Teño un beixón moi grande. Non sei, quería poñerme de outra maneira a ver se me alegraba un pouquiño. No dejes de soñar. No dejes de soñar. Ai, esas vaguas, Pili, como nos deixou onte, Qué bonita canción, no dejes de soñar. No sé que este programa, como é máxico, quen sabe si cumplirimos algún desexo que hai por aí pendente. Pois non che digo nada, Pili. Imos a conectar con Rocío, A ver, onde porque está? ela prometeunos que tiña unha misión, que iba a un lugar sen determinar. Rocío, contanos, onde estás? Estou aquí agachada debaixo duns setos, ahora que xa estades vos aí vou ir tocando o timbre. A ver si me abre alguén por aquí. Vamos, estamos aquí, estamos na casa. Imos a dar unha sorpresa inolvidable, inolvidable. Está caendo do pulpo. Ai, que che abran, Está Rocío, que caendo. está chovendo, pero vamos. É que sabemos que está na casa, pero que non nos abre, porque os veciños dime que está na casa. Eu creo A ver se está dormindo a sesta. Eu creo que... ¡Ah! ¿Quen está aquí, por favor? Boa tarde. Ai, Como ai. estás? Pero que Elena? Ven pa acabou de resgardar. Boa tarde. Mira, agárrame o paraugas un momento, porque che vou a pasar. Ponte isto no oído. Porque creo que che van a falar por aí alguén. Hola, Elena. Hola. ¿Qué tal? Hola. Son Rocío. Estuve aquí con Pili. ¿Cómo estás? Hola. ¿Qué tal? Bueno. Ay, estarás Bien. dicindo que fan estos de xuntos, o sea, aquí na casa. Que eu xa me fun onte, non, Elena? Claro. Claro. O que pasa que Elena, onte, cas presas, vamos aquí tal, deixacheste algo no plató, Elena. Anda, Sí, que se me olvidou. sí. Unha cousiña, entón, vouche pedir unha cousiña, Elena. Xa sei que o día está así un pouco chuvioso e tal, Dime.
pero por que non te ves con Rocío aquí o plató e che damos eso que te deixaches onte? Como ves? Vale. Sí? Xa me levo, Rocío? Ti vas comigo, non? Sí, porque ademais, claro, Veña, como tempo vente, corre, que xa botamos sabes prisa, na tele. vente, Veña, Elena. veste Vente, así, que temos Elena, un pouco de para aquí, prisa. para o programa? Vale. Sí? Ven pa Veña. cá, Elena. Pois nada, vémonos nos Está intres. chegalando aí. Veña, ven pa cá, Elena. Temos aquí xa o noso coche. Vémonos nun momento. Cerra que non marcho gato. Ven pa cá. Ven que temos aquí o coche. Xa ven con nós. Xa sabedes que en tele o tempo e o ouro. Mira, Elena, que estamos por aquí. Marchamos xa. O sea, tal cual saliches, Elena. Marchamos xa porque xa sabes que non chegamos. Marcha de Rocío. Sube Bueno, por aquí. Vamos a abrir aquí. bueno, encántame. Mira, aí tes a portiña xa para adiante. Xa non tengo Aí o pinganillo, tes, todo Elena, ¿no? teu. Bueno, nos marchamos, compañeiros. No, Elena xa se me quedou. Marcho Perfecto, con porque, Elena Ro, temos que lembrar porque que xa chego. Elena- Venga, Elena collo nos- o coche e voume, Ro, quere virse esa pa aquí. Vide para aquí, cuidadiño no coche, que chove moito. Claro, temos que lembrar que Elena... Está asustada. Pobre Elena muller, está non sabe un pouco nada. flipando, pero que Elena non sabía nada. O sea, Elena non Nada. sabía nin que xuntos iba a ir a súa casa, Nada. nin que tiña que vir o plato porque se deixou algo por aquí. No, non viches que estaba mirando seguido para atrás. Seguro que se quería despedir do 4 marido. menos 10 da tarde, Elena está vindo o plató, e eu de repente estamos aquí, Pili, super ben rodeadas, Merce Silva, ben vida asuntos, querido Gabri, como estás? E Tamara, a min, cando te beso aquí no plató, digo, algo está a gallar. Entran Algo sudores, non? Pero bueno, que Ai, nos ben. falta nos amar. Un momento. Pero bueno. A mí gustoume moito o programa do outro día das cancións. Pero por que ves desta guisa, Magda? Eu veño porque me gustaron moitas cancións do outro día, quero repetir hoxe tamén. Ai. Parece ben. O das cancións aceleradas, dices, o que, Sí, que sí. estaba deste Pili tarareando outro día. Pili, a miña compañeira Pili Maceu. Vamos a ver. Hasta ahora bueno. podo. Co director e máis que a presentadora. E Pero cos Garavanciña. colaboradores, por E favor. Garavanciña. No. Por favor. Esta hai que repetilo porque a mí gustoume moito o A outro ti día. gustache me pare... Ai, Sí, Aleria, sí, esta A que min lle gusta. encántame que Magda colla riendas aquí Sí, Pili sí, e propoña. Bueno, vou lembrar, por se alguén non viu o xogo outro día das cancións aceleradas, lembrovos que o xogo consiste en que Pili e Magda escoitan a mesma canción por os cascos, como os que leva Magda postos. Elas non poden cantar, teñen só que tararear unha canción que elas están escoitando máis ou menos así. Mirad. Vale. Fácil non é, porque claro, a canción soa moi rápido, elas teñen que tararear, non poden cantar. E nós temos que adiviñar Cale. Perfecto. A ver ven, que pasa, non? ven, parece vos? A ver, Sí. estás aí. Gabri, A Merce, ver, como Magda, vais a pásame lista de aquí. Spotify? Perfectamente Preparadas preparada para o programa, sí. Veña, pois nada, rapazas. Trae aquí. Eu penso que sí, Pili aquí a que... Perfecto. Somos Veña. rivais ou que nos Imos por imos equipos, contra non? vos? Veña, pois si ti, Estupendo. se ti o Confío en ti, queres así, Tamara. Tamara, os teus deseos son ordes. Veña, primeira canción da tarde, que soe a música nos cascos das rapazas. Adiante, música. La la la. La la la. La la la. La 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 la. La lira. La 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 la. La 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 la. Vámonos. La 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 la. Creo que están tan perdidos como Precisamos nada. máis pistas. Está desindicando a saída de La la emergencia. la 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 la. Ai, sí. Ai, por que podíamos avisar? Que levo Eu así non pode, verdad? Ah, É vale.
Eu pensaba que non podes cantarlle a canción. Cantararei la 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 la. Pero ti dixeche arriba e baixo. Sí, é verdade que sí. Sí, pero dixeche así e sí. Eu pensaba que estabades nun curso de azafatas de explicar as saídas de emergencia. Azafatas de vuelo. Bueno, sí, moi ben. É complicado isto, É complicado. Precisamos algunha pista máis. Que enerxía son as 4 meses da tarde. A coreografía está moi ben, tamén se dixo. Acabouse, non hai máis. Pero verá máis, se gustaba, por Sí, suposto. home. Unha máis, por lo menos. Rapazas, preparadas, segunda canción. A ver, que soe a música nos La, la, cascos la, de la. Pili e Magda. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Son as 5. Buscando vista para o sueño. Eran las 5 de la mañana. Un seminario está un obrero. Con el papel en la solvencia. Que no le dan más Unha pregunta, alguén adiviñou a canción? En serio? O punto é para nós, Rocío. Son moi bons. A ver, cal era? É que eu son moi fan de Juan Luis Guerra. En os meus tempos novos de cantante de verbena, esa canción cantei Con moito. dous acordes. Bueno. Que tal? Como levades? Ben? Moi ben, fantástico. Bueno. Pois vamos ca última, que vos parece? Sí, perfecto. Sí, de momento ides gañando vos. Sí. Mercé, vamos a por las piñas. Veña, Choca aí. vamos aí. Veña, última canción. Imos. Pili, Magda, preparadas? If you wanna be my lover, nana, be my friend. Moi ben. Esta aquí servidora bailouna moito. Bueno, moi ben. Un aplauso para Pili e Magda. Vamos a ver, Rocío. Dime. Co que está caendo fora, miña reina, facendo aquí isto vai ser un lago, eu que sei, as cataratas aquí para Galicia. Eso mismo, eso, Magda. Eu vimos mellor incluso que a semana pasada. Sí, Creo que ese xogo hai que repetilo. Totalmente, sí. Gústame. Sí. E tamén teño que dicir unha cousa. Que Ganaron clarísimamente. Sí, Aquí eso non quería dereita, dicilo, aí, pero chicos, Claro. Pois nada, que vos parece se, en fin, pois arrancamos o programa, que temos aquí unha Pois xa era hora, sí, Rocío, xa era hora, sí, señor. Vámonos, Marta, vamos sentarnos. Veña, pide para a mesa. Hola, Pili, canto tempo. Bueno, esta muller e máis eu crecimos aquí. Totalmente. Ay, que riquiños. Estás igual, Estás igual, que Que carallo. bonitos estos reencontros aquí nesta casa. Fuches elixida a presentadora do programa de fin de ano Sabor 92. Sí. Ese programa había grandes estrellas como Juan Pardo, Como como Ana Pili Quiro. Aí está. Xa, claro, xa faltaba. Bueno, o caso é... Xa faltaba, no, Bueno, é verdad. o caso é que nese programa casi debutou unha artista que hoxe en día é unha das máis grandes estrelas, pero que daquela era moi tímida. A ver se ti te acordas, Pili, como estaba ali, pois ao mellor se acorda dela, pero que eu diría que como unha Tina Turner galega. Imos lembrar quen era. Quen? Que nervios. Vamos cunha muller que traballou moi forte por este traballo. Ela é Pili Pampín, a orquesta Superfama e o seu pausodoble galego. Un forte aplauso. Porque a esta muller non se lle pode sorprender. Atención, Quisiera cantar en homenaxe aos que están lonxe desta nación que os deu nacer e que un día o alma ferida outros vieiros tiveron que coller. Ese tipiño non teño hoxe, É que non me ese tipiño non teño. É que a televisión da Europa. É que xurdimos
Sabes que non se lle pode sorprender. ¡Qué momentazo, Pili! Bueno, por favor, non me acordaba da actuación. Pero Acordábame cantos- de Silvia perfectamente porque levaba unha capa con Sí, esas coas plumas, plumas. que era tendencia daquela. Sí, Cando a vimos sí, sí. no escenario, digo yo, qué guapa vai esta muller esta Ai, noite. que riquiña. Pero foi Qué ademais- momentazo, qué pero que momentazo. foi das primeiras actuacións de la televisión de Galicia. Vos vistes Vale, aí, de esta non me cantos acordaba. anos tiñas aí, Pili, que estabas empezando? Aí tiña 18 anos. Que me Sí, dices? claro. Sí, 18 anos. Ai, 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 ai. E a tela trouxera a miña abuela dun viaxe que había feito, que había viaxado no Inserso, porque miña abuela cando iba co Inserso, o primeiro que facía no hotel era preguntar onde había telas de colores para comprarlle telas a súa neta para facelos. Ese había o feito, madre Que tamén de era Dios. tendencia. Bueno, Non podemos decir o mesmo de agora, pero No, as Silvia, cousas no seu momento. si ben estamos. Ti botas Pili. de menos aquela televisión de antes. A de antes, non a de agora. En parte hai cousas que sí e outras que non. Silvia. As miñas zapatillas. Pintolle zapatillas As para mí. zapatillas, Isto é o que non se ve, o que non se ve da Ai, televisión. Mira. Perdona, me estaba dirigiendo aquel señor, Carmen. Ti falas con quen Oíste, no, perdona. Ti falas Siéntate. con quen No, queiras, escucha, Carmen. es que oíste, como fue el que me llamó. Que sí, vale, es que... Perdona, Rocío. Hombre, Pili. Señora Rocío. Un aplauso para Pili. Hola, Carmen, bonita. Hola, cariño. A ver, dame un Mira, besito. beso que tú, Anai, ten carácter. Home, ten carácter. me Usted encanta. non pode darme un conselliño porque hai unha señora aí que se chama Garbanciña. Sí. Que está amargada. Algo para Hombre, ela, pues dígame. mira, yo soy dueña del tiempo, soy dueña de mi vida. Que trabaje en algo. Ahí está, ahí está. Punto Sí, pelota. señora. Ya está. Maravillosa, Se maravillosa. acabó el tema. Maravillosa. No hay Oye, otra cosa. hai unha que está a vir o noso plató porque onte deixouse algo por aquí que queremos que os se recupere, Pili. Que será? Hoxe Que vamos pasará? a cumplir un sono, Rocío, un Os sono ben bonito. imos a seguir vivindo moitas emocións. Pero mentras vamos a xogar, que che parece? A Cunha xogar persoa. cos garbanzos. Vamos a xogar cunha persoa do público, que che parece? Veña, Pili, adiante. Santi, dame un micro, por favor, gracias. A Santi hai que dar un apartado neste programa. Vamos a dar un aplauso a Santi, por favor, que é unha maravela. Quen quere xogar comigo? Ai, mira esta rapaciña xoven. Levántate, meu amor. Como te Ai, ai, chamas? Xoana. Xoana, por 200 euros, apeteceche xogar, non? Que? Sí, decidida. 200 euros non se ganan todos os días, chica. Cantos garbanciños pensas que hai aí? Nesa urna. Ai, ai, ai. 51.862. Sí. 51.862. Hola, boa tarde. Garbanciña está por aí, Rocío, sabes? Non sei, está moi calada, Ose. Siempre estoy aquí. Hola. bueno. Que tal? Moi boa tarde. Bueno, boa tarde para ti tamén. Gracias. O número 51.865. Sí. 62, perdón. Sí. É precioso. Xa sei que é moi bonito. Pero non é o número. Hai máis. Hai máis. Decir. Bueno, déixame darlle outra oportunidade. A Xoana. Xoana. No eu, non? Bueno, non seas maliño. Veña. Vale. Si non, despois vouche dar un consello que me deron para ti. Gracias. Cando acabemos. Dame outra oportunidade. 52.910. 52.910. Tamén pasouse. Sinto moito, meu amor. Venga, vamos cunha chamada, gracias. Vamos cunha chamada, Rocío, que che parece, vale? A ver de onde nos chaman. Por 220 euros. Moi boa tarde, quen está aí? Hola, boas tardes. Hola, que tal? Moi boa tarde, como se chama? Chámame Leopoldo. Leopoldo, de onde nos chamas, Leopoldo? Pois chamo desde a República Checa, que estou vendo o programa por internet. Estás desde a República Checa vendo o programa por internet, Oye, moitísimas gracias, de verdad. Pero bueno, que un aplauso, por favor, que estamos vendo dende a República Checa. Un bico enorme. Leopoldo, dime, desde a República Checa, cantos garabanzos pensas que hai nesta urna? Eu penso que hai 51.900. 51.900, dixeches. Sí. Vamos a Gústame máis preguntar. que o número anterior. Gústache máis, Garbanciña? Sí, E non sí. nos podes dar unha pista bonita, dille a Leopoldo si gañou ou non gañou.
Que están chamando dende a República Checa. Leopoldo non ten culpa, pero xa digo eu as pistas cando eu as teño que dar, vale, Pilar? Bueno, no, sí, que siga. Esta o número dito é superior ao que buscamos. Máis de 51.900. 52.900. E o número é menor. É menor. Bueno, pois Leopoldo, con estas pistas que nos dá Garbanciña, ti que douche outra oportunidade. Venga. Vamos, Leopoldo. Pois é maior que 51.900, é menor que 52.900, pois 52.500. No, menos. Tira por menos. Menos, 52.100. Leopoldo, menor de 52.000. Escoitache a Garbanciña, non, Leopoldo? Pois 51.950. 51.950. Pois non está mal este número, Rocío? É un número precioso, redondiño. Redondiño como o número do bote anterior. Incluso é máis precioso que a da nosa antiga concursante. Pois sí. E a usted que lle parece, Garbanciña? Acertou Leopoldo ou non? Fai moi mal tempo para vir desde República Checa, entón non é un número acertado. Leopoldo, un bico. E sigue Moitísimas véndonos, gracias por vernos. Claro que sí. Venga. Un bico, amor. Chao. Que alegría. E toda a xente que está vendo xuntos, dende República Checa, dende toda Galicia. Donde queira. 5:05 da tarde, Pili Pampín e eu estamos aquí na porta do plató, porque xa está aquí Rocío, que nos trae a nosa invitada. Voulle abrir a porta. Ábrelle aí. ¿Cómo estás? Hola. Elena. ¿Cómo estás? Bien. Ay. Hola, Elena, que ven las zapatillas de casa, así como estaba, como me gusta. Igual. ¿Cómo estás, bonita? Hola. No, xa. Bueno, Elena, a que sacou da casa Rocío fai uns minutiños, porque que te deixaches algo aquí onte, Elena. Sí, parece que sí. Queríamos, verdad, Pili, que recuperara iso. Sí. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, moi nerviosa, pero todo ben. Estás Todo así de... Ponte así para que te escoitemos Todo ben. así de repente, No, sin claro. contar nada. E estabas na casa tranquilamente, de repente Rocío che timbra, veña Elena, non? Pues E tú sí. flipando. Mira, Elena, estabas vendo xuntos na casa, non? A verdad que sí. Ves? A Ves verdad. como estaba vendo xuntos? Ademais, A a verdad tarde que sí. está para eso, para estar nos sillón vendo xuntos. Sí, a verdad que estaba. Bueno, onte emocionounos moito, verdad? Elena, a súa historia, así que vouche pedir, se queres, que veñas ao plato a ver que es eso que te deixaches onte. Pareceche, Elena? Vale. Veña, ves con Pili conmigo. Claro. Ay. Sí. Vai encantar. Sigue emocionada Pili y Elena, ¿verdad? Sí, a verdad que sí, estou Pero moito. por qué? Contame. Ai, é que nos dicías onte, Elena, que conmoveunos moito, que estabas a pasar unha temporada un pouquiño complicada. Un pouquiño non, moito. Moito, pero por qué? Pouquiño, moito. Por qué? O sea, que momento estabas pasando que estabas un pouquiño baixa de moral? Problemas que veñen así detrás, que te encontras con outros aínda, cousas que pasan. Cousas da vida. Mira, vouche pedir que te des a voltiña para que así podamos te ver ben na casa. É que foron anos moi complicados, verdad, Elena? Foron pa min moito. Sí, Mira, non? vente para aquí, corazón, Pero que mira, queremos verte ben aquí na casa, nosa Elena, a que sacamos da casa para que se viñera este plató de xuntos, Claro. Pili. Zapatilliñas, mira. Claro, Mira. estás guapísima. Mira, Estou guapísima. por que tes a necesidade esa de cambiar, de querer Non me parecer outra? Non me gusto, non me vexo ben Non te comigo ves mesma, ben? non. Pero mira, con Non me guapa gusta. que Elena, esos ollos azuis que ten, Pili. Non podo sacar unha foto que non podo ver, que non me gustou ningún. No? No, nada. Ai, pero... Bueno, mira, Ninguna. desde cando che pasa isto, Elena? Unha temporadiña pa aquí. Desde que estás mal anímicamente, non? Todo se acumula, todo se xunta. Pois... Rocío, como deixou onte algo aquí, pois nós vamos Sí, porque, a ver, onte imos a lembrar que onte inauguramos sección aquí no programa, presentáronse voluntarios, persoas como Elena, que nos dicía que, bueno, pues que estaban pasando unha tempada regular e que querían facerse como un cambio de imaxe para que eso fora como un punto de inflexión, non, Elena? De verte mellor, non? Porque ti dicías que estabas eso baixa, que non tiñas tempo para arreglarte, que estabas todo día en chándal, non? Sí. E que querías cambiar.
E onte, é verdad que foi Rosa María, non? A que lle fixemos o cambio. E ti quedaches un pouquiño así, non? Bueno, todos non podíamos ir, é normal. Que che dixo a túa familia desde que tu veches aquí onte? Non me dixo nada porque non... Eles notanche triste, Elena? Notame, si, a temporada pa aquí sí, porque ven que non estou ben e non... Por todo... Por todo o que tes acumulado. Por todo pingo, por todo non me digan nada porque me poño mal. Sí. Claro, os teus queren verte ben por fora e por dentro. Por suposto. E nos esperamos... Pero a ti está che costando salir pa diante. Moito, por dentro moito. Pois nos vamos a... Rocío, nos como este programa, perdón, é maravilloso. Vamos a intentar, polo menos, facerche pasar un ratiño agradable. Que che parece? Vale. Non che vamos a decir o que che vamos a facer, pero un ratiño agradable sí que che vamos a facer pasar. Que che Porque, parece? como dicíamos onte, Pili, o final, o de fora, tamén é un reflexo de como estamos por dentro. Totalmente. Así que, que che parece, Elena, se hoxe facemos un cambio de look aquí en Xuntos? Pois maravilloso. Pois mira, xa temos preparado aquí, Elena, este Ven aquí, tocador. Elena, mira, séntate. Para ti, enseguida, empezará a traballar o Pero, equipo de Rocío, estilismo, maquillaxe, perruquería. Dime, Pili. Facemos o cambio sempre que nos prometa que vai a marchar daqui cunha sonrisa de orella a orella. Eso é. Bueno, vou marchar unha sonrisa, que me gustou non é outra cousa. No. No, eu que quero, aparte de que vamos te poñer o máis guapa posible, despois quero que seas a cousa tamén máis sincera do mundo. Si che gusta ou non che gusta, vale? Venga, aí quedamos. Encántame, pois se parece, Pili, Elena vai tomando posición. Elena, séntate no aquí, tocador que de agora Xuntos. virán as nosas compañeras. Eu creo que lle vai gustar seguro o que lle va a facer o equipo de maquillaxe e perruquería do programa, porque las son estupendas, fan maxia, verdad, Pili? Todos los días con nos. Téñenos que ver Elena, cando chegamos aquí por la mañá, que vimos bonísimas de la muerte. Eso é verdad, eso é verdad. Lembro vos a todos que, como pasou onte, Elena, durante todo este proceso, non vai ter un espello, é dicir, ela non vai ver que lle está facendo o equipo de estilismo neste programa, e dentro dun rato imos a descubrir todos a vez, Elena e toda Galicia, e nos aquí, como quedou ese cambio de imaxe. Pareceche? Veña, pois, mentre se poñen aquí a traballar con Elena, que vos parece 5 menos 5 da tarde, estamos en novembro, plena tempada xa de cocido, como apetece sempre un bo cocidillo, verdad, Pili? Que rico, bueno. Que rico. Pero o corpo xa pide verao. Totalmente. Aí estamos de acuerdo. Bueno, pero non é isto de bailar pegados, pois non. Xa Eso non se estila, Perdeu glamour, eu creo que perdeu Vos que glamour. sodes xóvenes ahora ides á discoteca e pedides de bailar as chicas. Digo amarrado, como se facía antes nas festas, nas verbenas. Non, Ahora, eu de pedir, o sea, cos amigos cos que vas, amigos, amigas. pero solos. Sí, Cada arriba, ¿no? Cada unha a súa bola. Sí. Ai, que bonito que era antes, chicos. Chegabas á verbena, verdad? Bailas. Bailas. E poder a ver se te elegir outras veces non. Claro, É depende. que así se ligaba antes. Home, claro, si se llegaba, que a veces estabas na festa e a ver se me ven a pedir a bailar este, por favor. Ai, debe ser Deseando que a orquesta botara unha lenta. Oh, que Antes era momento, maravilloso. E que vos sabías bailar tamén antes, porque Claro. os estilos de baile agora son demasiado libres. Creo que non temos tanta práctica neso de levar os pasos e tal, porque Non fai me falta fascina. saber. Non, ni antes sabíamos moito. Sí, claro, claro. Estabas aí o rapaz que che viña a pedir a bailar e aproveitabas de coyuntura, pero... E que che remara a orellina. A orella, sí, pero ahora nada, ahora todo la cucaracha. La cucaracha. Y dale aquí, se te pasa. Pero unha cousiña, vos erades de bailar así arrimadiñas se daba coasión? Sí. Se nos gustaba, sí. No, sí, claro, porque Sí, antes viñan os chicos a pedirse a bailar nunhas festas. Tamén antes hai que reconocer que unha verbena empezaba a las 9 da noite, sabes? E acababa a unha hora razonable. Ahora empeza ás 12 da noite e acaba ás 6 da mañán. Claro, ás 6 da mañán, pois como que che vai vir a pedir ás 5 da mañán para bailar? Por Dios. Si, Magda, tamén conquistabas aí co baile. Sí. Sí, eh? Eu conocí ao meu marido con 16 anos. Ai. Pero pasaron así temporadas, ele empezou a traballar neste ano, non iba a cedeira, pero todos os veranos era o meu... Era o momento aí. Compañero de baile. Na festas, Bueno, pues nas festas. polo que están dicindo en Tontamar, eso de que os maiores bailaban o todo antes igual,
Sí, eu teño entendido eso. En cambio, os máis novos, o sea, eles mesmos deféndense dicindo que os máis novos solo dan chimpos ao show. Entón, que vos parece se facemos un xogo e poñémosvos a proba tanto os máis novos como as máis veteranas? Venga, sí? va. Pois veña, vamos para lá. Que vos lo explico. Que ¿Cuáles son los mellores para simplificar un poco? Vamos a E deixate levar. Eu vou observar, porque eu de bailar mal. A ver, contanos, Tamara. Eu penso que deberías bailar tamén, Rocío. Que imos experimentar? Imos a facer 3 bailes diferentes, 3 coreografías distintas, os bailes máis clásicos e bailes máis modernos, e por unha banda imos ter a esta parexa formada por Gabi e por Merce, e pola outra banda, Magda, vou convidar ao teu marido, Andrés, por favor. Ven por aquí. Pero ¡qué maravilla! ¿Ese del baile? Bueno, ademais é que vides ata combinados os dous, non? Compenetrados ata no vestir. Mira, compenetradiños ata no sito de vestir. Non vos quero poñer nerviosos, pero será o público o que decida que equipo baila mellor. Entón, imos soltar o primeiro ritmo e a ver como vos desenvolvedes, tanto os máis novos como os máis veteranos. Preparados? Bueno. Encántame isto, veña, va. A mí me da mitad montes que un solo. ¡Qué estilazo! ¡Un aplauso! ¡Qué maravilla! Pero por favor, esto, Tamara, ti dices con que amor bailaba. Aquí hai moita práctica. Vos tamén, vos tamén. Pero un pouco escarranchados demais para bailar. É que claro, 48. É que claro, está me dicindo que Andrés que levamos 48, dice. Peneros, si Dios quere. Hola. Sí, claro que sí. Hola, buenas tardes. Uy, espera, tenes un segundinho. Anda, que non te oía Garavanciña. Claro, pero vendo aquí o programa, non habrá alguén, unha alma caritativa que baile un pouquiño con Pili Pampín. Ai, eso digo eu. Mire o público, por favor, que se anima a bailar con esta. Usted non pode traballar un pouquiño. Quen quere bailar con nosa Pili Pampín? Un cabaleiro que quera bailar con Pili. Ou unha dama. Non queres bailar un pouquiño con Pili? Veña, claro que sí. Claro que sí. Ademais, unha tocalla. Sí. Vamos a ver, Bueno, por favor, Rocío. Os domingos son un pouco tolos neste programa. Ainda por encima que entre esta señora. Hai cordial. É que outra cosa que facer. É verdad que Garavanciña é moi dos domingos, Pili, que ainda pode ser peor. Bueno, sí. Está moi ociosa, señora. Bueno, maravilloso. Xa temos a Pili Pampín con parella. Cumple esos deseos de Garavanciña, pois que son unha musiquiña, non? A ver que vai sonar, por favor. A ver, pasamos. A mí me gusta ver con la sabrosura, porque esa morena mueve la cintura. A mí me gusta ver con la sabrosura, porque esa morena mueve la cintura. A mí me gusta ver su delicadeza, mueve la cintura entre la cabeza. A mí me gusta ver su delicadeza. Bueno. ¡Qué maravilla! Esta pista de baile. Garavanciña, ¿estás ahí? Home, caro. Tamén Pili Pampín chamalle bailar Gusto ou che Garavanciña? No, porque Pili Pampín chamalle bailar a calquera cousa tamén. O que dixo? Pago per todo. Si non é así, isto é unha tulería, home. Ai, pois eu... Eso foi ela, xa o fixo a propósito. Poñede ya máis rápida estas dúas, é igual. Bueno, eu vi... A ver, merengue, paso doble, eu vos fenomenal a todos, a verdade. Eu de momento non teño moi claro a quen se lle dan mellor os bailes, e os máis veteranos, os máis novos, esta cousa igual. Non teño claro tampouco. Nos poñemos moito amor, pero como Está complicada a cousa. Garavanciñas... Esta canción... Garavanciña, o falas máis alto ou aquí con este saleo non te oímos.
Solo veño a decir que a seguinte canción ven con todo o meu corazón adicada a Pili Pampín. Gracias. Eu sabía que tan mala non podía ser, de verdad. Eu sabía. Al final ten o seu corazoncillo Pois pequeniño. nada, que soe a música. Non chega solo con gritar, non se poden evitar de imitar, pero o talento non se me pode quitar. Pode que o coña quere dese despegado, loco non é culpa miña que non te desligado. Antes de me fixeron dar un relegado, pego con cola non mo dan negado. Antes de vivir ao lado, mirade Magda. prefiro estar baixo del letrado, meu tema é por eso Pero isto é unha fantasía. Pero esta fantasía, un aplauso, por favor. Pero, Magda, ¿hay algún baile que se eche de mal? Pili, por favor. No, quisiera dejar. Tamara, eu non sei que dicir. Pois a cousa estivo bastante igualada, eu que queres que che diga. Aínda que penso que deberíamos darlle o premio e a medalla de ouro a parexa formada por Magda e Andrés e Sodes unhos fenómenos. Andrés, gracias por participar. A ver, é que despois da nosa exhibición, velas a la hora, claro, estas chicas practican moitas cousas, como son. Nos colleros así en frío. Non fomos a clases de baile tampouco. E digo vos unha cousa, ahora vendo as elas facer baile moderno, antes tíamos pasoble galego, que vos gusta máis? Os bailes así de antes ou de agora? Con que vos quedades? A min a verdade. Gustan os de agora tamén, pero a min o de antes, non? O de agarradiño. E vos, que vimos moi ben aí co merengue, co paso doble. Intentouse, pero bueno. Cada momento ten o seu baile. Me gustaron, Me gustaron como bailan e bailan ben, pero quedaste co teu Andrés, e con esos bailes que vimos aí con moita práctica. Parados con o noso concurso máis ou menos que a semana pasada Pili, Pois gañou a nosa concursante, pero levou primeira vez que facíamos o concurso gañou esa cesta maravillosa de produtos da nosa terra, que é o que vamos ter de premios e outra men. Lembramos un pouquiño como vai a dinámica do concurso, Pili? Sí, claro, pero concurso, sabes que aquí en Xuntos encántanos dar regalos. É o xogo de máis ou menos, é a cousa máis fácil do mundo. Aquí, como podes ver, porque temos hoxe unha concursante tamén, que se chama Marga, que vai xogar hoxe con nós. Vamos a dar un fortísimo aplauso. Hai unha baralla española, como poden ver. Marga, como podes ver, hai unha baralla española. Vamos a dar a mitad a Rubén e a mitad a Tania, e ti tes que escoller unha carta, ou de Rubén ou de Tania, e poñémola no primeiro escalón. Eu veremos a carta que sacas. Imagínate que, pois é que é o 6 de euros, ti tirás que decirme que crees que é máis, para poñelo no segundo, máis ou menos que os 6 de euros, vale? É fácil, enténdelo perfectamente, non? Vale, queres baraxar? Eu deixo-che baraxar, se queres, sin miralas, baralla. Aquí non hai trampa ni de trampeiros, pero bueno. É que a semana pasada dunha tirada chegamos ata o número 10. Elevouse unha muller que estaba no público, verdade? Exactamente. Levouse esa cesta. Mira, deixeme baraxar a min tamén, porque como dei a cesta, hoxe Garbanciña cómeme, de verdad. Xa non quero máis peleas hoxe con ela, que despois chego a casa e chego moi estresada. De verdad. E pajos co marido, despois pajos co marido a chegar a casa. Vou repartir así, que che parece? Ai, vamos a empezar, Marga. Queres empezar por Tania? Sí, por Tania. Pois veña. Pois eu vou quitar a primeira carta. Quita, Tania, a primeira carta. A ver. Bueno, ven. Poñémola xa? Pona xa. Veña, no primeiro chanzo, poñemos a primeira carta. Vaya xeito, tes suerte, porque, lóxicamente, tes que sacar outra carta e será máis que o número 1 de Tania, lóxicamente. E outra vez? Menos non hai. Queres máis, claro. É de quen? De Rubén ou de Tania? No, elixo-me a min. Mirade. Ai, ben. Coloca, Tania, coloca. O número 3. Pois vamos ben, vamos moi ben, Marga. Agora, quen queres?
Rubén. Rubénxiño, dame suerte, por Dios. Rubén, moi ben, pero máis ou menos que o 3 de copas? Máis. Máis. Que opina o público? Máis ou menos? Máis? Mira, Bueno, digo vos unha cosa, un momentiño. Se vos parece, imos un sintres a publicidade. Bueno, a publicidade, pensei que era e a volta subirá Marga un santo máis. Sudo, de verdad. En nada, resolvemos aquí en Xuntos. Ata ahora. 5:26 da tarde, fomos a publicidade co concurso do máis ou menos Pili en todo alto. Hoy estaba xa nun momento especial. Recapitulemos, Rocío, recapitulemos porque temos aquí a Marga que está xogando esta tarde con nós no programa ou máis ou menos. E quedouse non 3 de copas. E dixo máis e elixeu a Rubén, non? E xogas... Que maravilla, por unha cesta de produtos galegos. Que envidia de todo o plató, de verdad. A envidia de todo o plató. Bueno, Rubén, sácanos de dudas. Ela dixo máis que o 3 de copas. Maior e sae un... Ui, que nervioso estou. Outro 3, pero de bastos esta vez. Que significa? Tranquila, tranquila, tranquila. Que che vamos a dar outra oportunidade. Quita esa carta, Rubén, quita. Outra. Quita ese 3, quita ese 3. Retiramos esta. Veña, a va. Solo Chan. Quita. Moi ben. A túa aposta. Marga, sigue sendo maior do 3 de copas? Sí. Sí? Sí. Con Rubén ou con Tania? Con Rubén. Unha muller decidida, de ideas. Un 6, moi ben. Sí, señora. Bueno, non che vou decir que o teñas fácil, porque é un 6 de bastos. E ti que pensas que é máis ou menos o que vai sair agora? Máis. Máis. E quen elixes? A Tania. A Tania. Vamos, Tania, dalle sorte, Tania, vámonos. Gustaríame darlle sorte, pero É unha pena, Mili. Canto sinto, Marga, de verdad. Que a mí pena. gustaríame haberche dado sorte. De verdad, Bueno, de verdad que o sentimos. Gracias por vir ao programa, Marga. E aproveito, Rocío, Sí, que a pena. xente que queira concursar con nós, por favor, chámenos o teléfono do programa 610 77 22 55 ou mándenos un mensaxe rapidísimo que poña eu quero ir a xogar con Pili e con Rocío, o máis e o menos, con Rubén e con Tania. Gracias, Marga, por vir. Vamos a mesa, Pili. Aplicacións estas Claro que sí, podes ligar, buscar casa. Claro, Bueno. é que hai que irse a vivir ao rural, hai que recuperar a vida nos povos. Moi bonito que haxe este tipo de cousiñas. A mí parece maravilloso, porque cada día a xente está indo máis para o rural, facendo casas, restaurando casas. Por desgracia, a pandemia fixo tanto dano, Rocío. Fixo tanto dano encerrados nun piso a mellor de 70 metros cuadrados, 4 persoas. É que eso che va a dicir, por que credes que está habendo esta tendencia, esta moda, non sei como chamalo, a volver á aldea? Pois eu creo que por A eso, pandemia, pola libertad de respirar aire puro, cousa que non podías facer nun piso, sabes? Pois que teñan suerte de vivir no rural, que podían sair ao xardín, podían airearse, pero unha persona nun piso, eu penso que a partir da pandemia foi cando a xente se meteu máis, porque vémoslo continuamente, están facendo moitísimas casas novas, estánse restaurando casas, e a mí eso parece maravilloso, maravilloso. Dende logo. Unha pregunta. Marga, ti podes facer o que queres neste programa, Marga. Con tanto como é así, podía arreglar eu a miña casa da aldea. Dándolle así ao móvil. Juan Carlos, Eso sería ideal, Eso sería ideal, ¿verdad? Que lle tiran así ao móvil, que me fixeran ali un chaleiño. Medio apañadillo. No móvil podes buscar albañil, fontanero, faltan los que pagar, Marga. O que está claro é que as aplicación E cae a cousa, cae el, cae o forno. Estaba ben sujeto. Esto a Magda non lle pasa, que lá na cociña... Magda, tú tes o forno suxeito Está O meu tamén está seguro, pero puxille o pirolítico a semana pasada, créeme, para limpialo, e a resistencia de arriba quedoume abaixo. Eu creo que no seguinte vídeo, seguindo con cousas que saben mal, teño que dicir que coñecendo aquí ao meu compañero Gabri Fuentes se pode sentir identificado. A ver.
Pero por qué se pode sentir identificado Porque con este porrazo? Pasou, pero dende a altura, sí, unha escaleira, dunha piscina, sí, en verán, sí. Pobre Cosis, chico. Totalmente, Horrible, eso pasou a mí entrando na casa. Nunca contaba eu con pasar tantos meses sentado nun flotador. Ai, que mal se pasa, neno. Sí, sí. Ai, que máis cousas poden sair mal, Yaiza? Pois mira, pode sair mal, toda a vida se dixo que para presumir hai que sufrir. Sí, Entón, claro. a veces, unha quere presumir é o que acaba sufrindo, básicamente. Ai, a ver. Entón, esta rapaza quere gravar aí o seu outfit e... Básicamente, a pobre rapaza quixo aquí ensinarnos o outfit ao completo e Foi saiu boa, fatal. Ai, Dios mío. É que, a ver, o postureo... Ai, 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 ai. Dios. Quen dixo que fora fácil o postureo, rapaces? Non é nada fácil. Ti queres ensinar o outfit? A rapaza solo con agua non estaba, porque vaya, mira que non complicou. Pobriña. E outra cousa vos digo, non sei se sodes de dar un paseo relaxante pola praia, pola area, non? Entón, ti vas aí a ver se che dá o aire, a brixiña que falábamos antes. Que pasa? Que ás veces a vida complícase. Entón, ti queres ir á praia a relaxarte e pasa isto. Ti queres dar aí un paseo relaxante e a praia decide que non te va a relaxar. Aparte, no momento xusto, cando as cousas Madre mía. É verdad, cando se mete nunha cadea de cousas fatídicas... Está de ser, efectivamente. Non sae. Madre de Dios. Ai, Dios mío, pobre rapaz, Yaiza. Oiches, dille a Garbancilla cal era esa playa, o cal era. A ver si ven unha ola de... Que, por certo, falábamos antes do presumir. Eu non sei se vos pasaba, a min personalmente sí, que cando era pequena gustábame taconear. Entón, que pasaba? Que comprabas aí uns tacos aí de plástico, pero eso era unha cousa que a veces, pois non saía ben. A ver. Entón ti taconeas, Ai, ai, ai. pero falsea o tema, Ole, ole, ole. Ai, que arte. Ole. Ai, necesito. Pero é que non é nada fácil. Ai, pobre rodilla. Ai. Pobreña. Porque ti viña, Así nos sentimos nós cando temos que andar en tacos. Nunha boda non vos pasa, cando hai céspede e así. Cando hai que subir unhas escaleiras así empinadas. Que enterra los tacones É verdade. Es que maravilla que lle guste, porque a xente nova o mar é moi difícil. O mar é moi complicado. Sí, moi complicado. É moi bonito tamén. É moi bonito. Eu tuve a oportunidade de facer concursos e todo, pero de fácil é que unha rapaza xaven como a ti lle guste quedar no sitio do seu pai, iso é maravilloso. Justamente. Eso lévase tamén. Lévase dentro, sí. É moi importante. Porque quería facer un cambio de look, aí a temos, que o gallase ao comezo de un cambio para ela. Rocío, pero estou vendo que lle están cambiando o color do pelo. Ai, Pili, eu non sei o que... A ver, é que onte o cambio de Rosa María foi impresionante. O corte, pero non lle cambiaron o color do pelo. Bueno, non podemos falar moi alto para que temos dende fai un rato o noso equipo de perruquería, de maquillaxe de xuntos, traballando. Elena está desvendo, ela non ten espello diante, ela, bueno, estará intuindo que lle están facendo, pero Magda non sabe que lle van facer. A forma de pasar o pincel nin que tuvera Garbanciña poñendo, chica, co estilo que ten. Sí, vimos a final do programa. Que pues pareceu impresionante. Sí, porque non sei como lle fan aí a Andrés e vino. Vimos os cantantes, vimos todo. Magda, ti non queres que che cambie un look? É porque... Pregunto. Se me quitan 20 anos de encima, sí. Bueno, va a pasar. Bueno, que che parece? Comento con dirección. Comento con dirección. Que vos parece? A todo, vale. Sí. Apúntame a todo. É que Magda prestas a todo, ela só quere pasalo ben.
Son as 6:10 da tarde, pero aquí bailamos como se fora xa de noite. Totalmente. Os domingos aquí é unha locura. Non chegamos a casa, Gabri, é verdad ou non? Que chegamos como despois dunha noite de festa deste programa. Eu veño mallao a casa. Mallao. Eu xa fixe ejercicio por 2 meses. Estamos falando da xente nova, o sea, o que é xuntos? É que xuntos somos así. Os que van velliños, como a mí. Pero estás a mellor de todos aquí, por Dios. Vamos. Nada pasa bárbaro. Bueno, Pili, que nos espera a semana que ven? Se vamos a seguir caborrascas, de verdad, que nos deixe xa un pouquiño, que xa estamos cheos de tanta agua, vemos tanta tristura ahora como ese campo de fútbol. Vamos a poñer un pouco de alegría, non a un domingo, por 230 euros. Vou a xogar ao público, que te parece, Rocío? Pero esta vez vou escoller un home, porque sempre escollo mulleres. Quen quere xogar? Quen quere xogar comigo? Ti? Que tal? Ponte de pé, venga. Pero más abaixo. Ai, se supera que eras tan sato. Mira, como te chamas? Carlos. Carlos, ven aquí, Carlos, vente conmigo. Carlos, que se ven a concursar. Mira que guai. De onde eres, Carlos? Veño do Concello da Baña, de Chantada de Barcala. Ai, ven da Baña, vos sitio. Hombre, melloriño. Estalo pasando ben? Sí, moi ben. Como dixetes que te chamabas? Carlos. Carlos, é que como son os nombres, por eso. Mira unha cousiña. Cantos garabanzos pensas que hai aí? Carliño. E tú vais escoitando... Xa non me acordo canto era o último que dixeron. Pili. Que? Hai que estar atentos. Estaba lle pedindo o teléfono. Non, estaba outra cousa, Garbanciño. 51.980, por exemplo. 51.980. Garbanciña, estás por aí? Estou. Está. Xa. Canto dixo, por favor? 51.980. Temos a Carlos Pero aquí. exactamente 51.980? Sí. Pili, mira o sobre. Miro sobre. Mira o sobre. Ai. Estás de broma, non? Está lo vendo. Non dixen toca, dixen mira. Xa ves, está aí xuntos. Na. Pili, teño que decir unha cousa. Dime, a que sí? Hai en xogo 230 euros. Claro. E non nos leva o noso amigo. Ai, que eu pensaba que sí, Para eso non fai sufrir tanto. Dios mío. Eu esta vez pensaba que pero sí, vamos a dar outra oportunidade, que todos teñen dúas oportunidades. Hai Carlos. máis garbanzos. Hai máis garbanzos, sí. Canto pensas que pode haber? 51.998. 51.998. Ui, que? Non hai eses garbanzos. Pero... Pero que? Hai menos. Carlos, sinto moito. Non pasa nada. Chámanos por teléfono. Un bico a toda a Baña. Ollo aí, Pili, que estamos achegándonos, A xente que este moi atenta ás pistas de Garabanciña, porque a Belén ten mal humor. No, pues que estea atenta a xente, porque a mí me tola a cabeza, de verdad. Está dando pistas. A ver, o que pasa é que é verdade, Pili, que a xente ten que ver xuntos con papel e boli. No, xa sei, tamén o digo eu, porque se esperan por mí que esta muller toléame. Garbanciña, por favor, que creo que temos unha chamada. Podíanos recordar as últimas cifras, por favor. Pero, Pilar, ti pensas que estou aquí para facerche caso a ti? Ten que traballar, señora. Tamén veño a traballar un domingo. Eu estou traballando. Pero hai que estar atento. Ai, non sabía que era repipi. Pili, está se nos revelando. Non sabía que era repipi. Deixa que pase semana xa veño o tipo Barbie. Ven aquí. Hola, boa tarde. Temos chamada. Hola. Báixatele un pelín, por favor, si non nos coitamos. Hola. Ya la llamé, estoy escuchando a Pili, joder. A ver, con quen estou falando? Hola. Hola, guapa, ¿cómo se chama? ¿Cómo se mire, le va a llamar mi mujer ahora que lo tiene en la mano. Ah, muy bien, gracias. Vais a televisión, por favor. Teresa. Ya.
A ver, alguén faime caso aí nesa casa. Hola, hola. Hola. Señora, deixe de berrar co marido e conteste a mí que estou aquí. Hola, Hola. Pampín. A ver, pero que facía berrando yo ao marido a estas horas? Ai, Dios mío. Escoítame. Hola. Hola. Hola, guapa. Sí, te escucho. Ah, bueno. Mire, ¿de dónde nos chama? De La Coruña. De La Coruña, moi ben. E que tal está na Coruña? De La Coruña. Sí, xa yo oí. Está mal. Estáme escoitando? Sí, Pili, sí. Ah, pero non mire pa a tele, apaga a tele. Escoíteme a mí. Ya te escucho. Ah, vale, amoriño, vale. Pois vamos a xogar, vale? Eu escoito a min, escoito a señora, o marido, toda a familia. E vamos a arreglar esta chamada, por favor, si non eu estou me volvendo un pouco tarumba. A ver, Pili. A ver, guapa. Baixa a televisión, meu amor. Si non é imposible. Ya bajé. Aí, ahora sí. Ya bajé la tele. Vale. Como te chamaba, reina? Teresa. Teresa, cantos garbanzos pensas que hai aí, Teresa? Teresa. Xa mo dixeches. Hai 15. 15 que? 15 que, Teresa? Kilos. Pinos. Kilos. Ah, kilos. 15 kilos. Euro. Esto es surrealista. Esto solo lle pode pasar a Pili Pampín. Vamos a ver. Elena, tesme que decir unha cifra, non kilos. Teresa. Espera, que hai retardo, claro. Ah, no, gracias, Pili. A ver, ¿cómo? Tesme que decir cantos garabanzos hai na urna, non kilos. Cantos garabanzos hai na urna? A ver, Teresiña. 100. ¿100 qué? Kilos. 100 kilos. Vamos a ver, Teresa. Escoitasme a min? Teresa. Vamos a ver. Voulle pedir a dirección que veñas pa semana ao programa e xogamos aquí millón. Voulle pedir a dirección que veñas pa semana e xogamos aquí en directo. Paréceche ben? Sí. Porque hoxe non vamos a acabar. Hoxe, no, señor director, xa lle digo eu que hoxe non acabamos. Porque ela está por kilos, eu estou por granos. Ay, por Dios, isto é surrealista, bueno. Mira, 1000 kilos. 1000 kilos. Isto así moi complicado. Teresa, non colgues o teléfono, vale? O programa vai... Que non colgues o teléfono. Deixo aí que ahora produción vai falar contigo para que veñas pa semana ao programa e xogues aquí comigo en directo a ver se nos aclaramos. Claro que sí. Hai? Un bico bonita pa Coruña. Veña. Teresa estará o próximo fin de semana aquí con Pili. Nos vamos a recuperarnos de esta chamada delirante. Por favor, Podemos, por favor. Sí, temos a Pili aquí chorando. Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con tantos cercavos de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre o escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, Compréndeme, quiero ser artista.
6:15 da tarde, o momento de arrancar o noso concurso Xuntos Quero Ser Artista, a nosa final semanal con esos 4 concursantes que onte nos maravillaron cos seus números e o xurado de novo teredes que decidir quen sigue no concurso. Podemos decir, a ver, empiezo a pensar que digo todos los domingos, pero Pili, pode ser esta semana máis difícil para vos? A ver, sí, un pouquiño sí, porque hai actuacións moi boas. Bueno, ayer o actuación... Tires por dos garbanzos que daches, de verdad. Os domingos este programa hai moita presión. De verdad que acaba comigo. Ela por garbanzos quedou xa atorada. Eu si non son as alfombras. Mira, ayer houve actuacións preciosas. A ver o que nos dan hoxe. A verdad, sea dita. Pili, teño unha dúbida. Que? A ver... Os garbanzos contámolos por números ou por kilos? Por números. Por números, por favor, por números. Non me volvan a facer isto. Por bueno, números. Encántame porque vemos de todo. Uns como o mago que está aí, non? Súper tranquilo. Estarán nerviosos, pero eu sí. Ti que vas a estar nerviosa? No, que va, menuda responsabilidad ahora mandaros para casa con temporal que hai. Esta Pili, verdad, Esta Pili, é que esta Pili. Bueno, que vos parece se empezamos a dar a benvida aos nosos concursantes? Veña, que nos encanta velos aquí no plató de Xuntos. Onte emocionounos coa súa historia de superación e hoxe, pois, a ver con que nos sorprende neste plató. Xavi, adiante. Hola. Xavi, que guapo ves sempre. Ponte aquí que te vexa ben aquí Pili, Tania, Rubén. Xavi, outro lucazo que te marcas hoxe. Moitísimas gracias. Pero de verdad, que se encarga do teu estilismo? Ti mesmo? Non sei, a miña familia é un pouco todos. Un pouco todo, non? Mira, Xavi. Tormenta de ideas. Por que estás nervioso hoxe? Non sei, nas actuacións solo porme nervioso, non sei por Bueno, qué. se boa señal, que te poñas nervioso un pouquiño hai que poñerse. Un Pero pouquiño. non se lle nota nada nunca, Pili. Onte non se che notou nada. No. Que nos vas a cantar hoxe? Os vou cantar a Queen. Porque aquí neste programa, como non nos gustan nada sorpresas, verdad, xurado? Nada, nadiña, non Non che sei virá por qué. Teresa da Coruña, sino... Bueno, pues nada, esquécete dos nervios, este plató é teu, disfruta do momento e fainos disfrutar tamén. Veña, un aplauso moi forte para Xavi. Sabes que lo que pasó, pasó. Nuestro amor no acabó, nuestro amor lo acabaste. Si ya no queda nada entre tú y yo, fuiste ruiga tuya por el que la cagaste. A mí también me duele, a mí también me pasa, pero esta noche dejo mi corazón en casa. Y aunque por ti lloré, otra vez yo no lo haré. Esta vez salgo de fiesta y en ti no pensaré. ¡Vamos todos! Ahora que ya no estás, me quiero yo y me quiere alguien más. Voy a dejarte atrás, voy a besarme con alguien más. Lo siento si te duele, lo siento si te pasa, lo siento si es el calma lo único que te abraza. Ahora que ya no estás, voy a besarme con alguien más. Ahora en Xuntos vou pasalo genial. Voy a besarme con alguien más. Ey, Xaviero. Buah. ¡Qué pasada! Eu estou alucinando. Que melleu se meteu aí ao final, madre mía. Madre, de verdad, tesnos alucinados, verdad? Ademais, a cousa é como xulgamos a Xavi. Por baile, por canto, por todo. Por actitude. Es que ten todo. Posta en estea. O sea, eres completísimo. Decídeme a verdade, vos, eu o digo de verdade, eu sinto que estou vendo a un chaval que nuns anos, es que eu estou vendo unha estrela. Eres completo e eu estou segurísimo, non son meigo, pero estou segurísimo que nuns anos ti vas a estar moi arriba. Moitísimas Acórdate. Xavi.
Moita sorte. Xavi, qué maravilla verte disfrutar así. Corre detrás do escenario porque creo que están os teus pais aí esperándote orgullosos. Buah, que comezo, eh? De verdade, Un artista. Estou xa co noso seguinte concursante, o noso mago, que dicía que non estaba nervioso, escoiteite antes. Ves tranquilísimo. Nervioso estou, pero sempre estás, pero estoy tranquilo. Está tranquilo, Xurado. Está tranquilo, Sí, bueno. eso espero. A ver, Luego cando saberemos, pero por agora claro, sí. a ver cando empece o truco, a ver. Bueno, Nacho, con que nos vas a sorprender hoxe? Pues hoy vais a seguir facendo máis de preto, esta vez con una varalla entera, e espero que ellos guste. Pues veña, expectantes estamos. Adiante. Facemos un oco aquí. Sí, porfa. Veña, un oco que lle facemos aquí, Que tal? Hola. Canto tempo? Benvido. Estamos desexando pillarche. A ver, vamos allá. A ver. Con tapetiño, varalla de cartas, e xa comenzamos. O estucho non fai falta. Mira, te voy a pedir un favor. Quiero que, por favor, toques una carta que ti queiras. Que a toque. Sí. O que che quite. Quita una, que ti queiras. Esta misma. ¿Vale? Vale, enseñas a todo el mundo, enseñaselo a la cámara, eu non quero ver, por agora. Enseñas a todo el mundo, enseñas esa cámara. Está de la pillando? Se ve ben, vale? Sí, vale, eu tamén a podo ver, que este xogo non vai diso. Eu non a vin. Importante. Vale, este xogo non va de que eu sepa cal é a carta. Vale. Correcto, a reina de corazones. A Sí, única así tamén o digo eu, bichela. carta normal de una varalla totalmente branca. Pero se tiña esa baralla de cores antes. ¿A qué mola? Claro, te preguntarás, ¿por qué está pasando isto? Y é porque a dama de corazones, non sei se podía ver ben desde aí, teñe unha pequeña marca, unha marca moi sutil, pero sutilísima, moi sutil, que fai que sempre collas a reina de corazones. Sí? ¿A biches? No, si no te la enseño, mira. No. Ah, que de color vermello esa carta. Creo que se ve, ¿no? Que es bastante sutil la marca. Es de ver, ¿verdad? Claro, que sé lo que estás pensando. Esto que está pasando aquí es un poco una tontería, ¿no? Una atrapallada, como diría miña boa. En parte de verdad, pero sabía algo. Sabía que ibas a coller esta carta. Única Roberto, carta non te rimes tanto, te vas comer las cartas, meu fillo. de una varalla Xa ves. totalmente normal. A ver, espera. É moita información isto. A ver. Pues se queredes os deixo aquí información, se queredes fuchicar e tocar. Podemos tocalas, Por supuesto, para eso están. Vale. Pero a que era... E onde está a reina de corazón? Por algún punto de la varalla, nunca lo sabremos. ¿A qué mola? Mola. Hombre, o que mola é que quedamos que non sabemos como fixo, chaval, Eso é importante. Eu estou perdida. Que fan os magos que nos deixan sempre coa boca aberta. Mira, non terás un décimo de lotería de Vente por Navidad aquí, por aí. Nacho. Un aplauso para o noso mago. A ver, deixarse en palabras a Pili Pampín, ven aquí, Nacho, non é doado, eh? No, Mira, sabes ese... Vente por aquí, corazón, que te besan ben. Facer aparecer cartos. Eso me gustaría, pero... Dá unha pena. Sí, A min faltoume un décimo de lotería aí no medio. O décimo de lotería aí no medio, pero que vai salir, o que toque gordo aí no medio, ese tiña que ser la carta. Sí, eso me Eu gustaría. quedo moi intrigada co que acabas de facer. No, Non de te de verdad, nada. no la boa porque nos deixaste os tres sin sí, no, palabras. no, O sea, quedamos dicindo, que pasou aquí? No la boa. Nacho, parabéns. Claro, que onte xa nos contaron que gustábamos, non? A verbenas, orquestas, que hai canteira aquí tamén de bailarinas, Tania. Sí. Non, eso estou votando. Gusta vos cinema, a orquesta cinema ou gusta vos César? No, cinema. Vale. Sabel. Gustaríamos bailar en orquestas? Sí. Bueno, pues quen sabe. Eu vou apuntando. Quen sabe, aquí dende logo están apuntando maneiras. Apunta Tania Beiras que enche ti que non leves unhas bailarinas Home, para claro. un espectáculo. Claro. Madre mía. O plató de Xunto Seboso, adiante rapazas, que soy o merengue. Un aplauso. Sé que tú no quieres que yo a ti te quiera, siempre tú me esquivas de alguna manera. Si te busco por aquí, me sales por allá. Lo único que yo quiero, no me hagas sufrir más, tú ven.
Vaya ritmo. A min, ademais, claro, maravíllame este cambio non de registro nun momento. Cambio de música e papa. Onte bachata, cumbia, merengue, son unha maravilla. Eu o único cacho da coreografía que pillei é o da la vuelta. Da la vuelta. É o da la vuelta, creo que é o único que sabería facer. Non sei se tedesme que dar unhas clases, Tedesme que dar unhas clases, de verdad. Rubén, por que Eu non lle das? sabes o que notei un pouco? Que? Por curiosidade, por exemplo, esta coreografía de hoxe levadades moito tempo bailando, hai unha coreografía que levadades tempo ensaiando ou non va para o programa? La salsa sí que la ensayamos. Pero esta en concreto de hoxe? No, en concreto no. Vale, porque sí que vin que era un traballo que o de onte igual estaba moito máis pulido, pero hoxe pareceu moi máis arriesgado, igual que pareciera máis fácil, se notaba que era algo novo. Entonces está moi ben que arriscades, chicas. Claro que sí, eso é sinónimo de confianza e Sí, tal. totalmente. Pareceume escoitar, Xurado, que dicíades eso de unhas claseciñas de baile. claro. No, non dixemos nada, non dixemos nada. Non recollas a roupa, que vos parece, Pili, Rubén, Tania, vide pa aquí. Queríades unhas claseciñas. Eu todo que sea dar a vuelta. Veña. É que eu fixe unhas actuacións no inverno. Eu vou manegar a vir os domingos, con César. E tiña que facer esta coreografía. Pilar. Sí, o único que facía en toda a coreografía era dar la vuelta, dar la vuelta, dar la vuelta. Era o único que sabía. Bueno, O Paula e resto- Sofía, animamos a dar unhas clasaciñas. Espera. Pilar, que foi? xa que pediches bailar... a ver No, se- no, eu vou renegar de vir os domingos porque isto é un sin vivir. E vai anotando. Isto é un sin vivir de programa. Polo menos colle apuntes, muller. Sí, sí, en donde? En donde? Mentales. Ah, vale. E que garabancilla Si me está podes teta subir un todo, pouco a televisión, Garbancilla, que non hai... Non a oío nada. Bueno, Paula e Sofía. Veña, dádenos aí unhas claseciñas clases. aí de baile que soe a música, non? sí, Porque claro. senón complicado. A ver, Isto que é? Isto é baile sexy. pero este non é dar la vuelta. A ver, con esta canción. Veña. A ver, Pero este non é dar la vuelta, dar la vuelta, non é esa. Non seguimos tú. Esto é así como despegado. Ay, espérate, que este movimiento. A mí gustame este movimiento. Eu esta música, é para darlle meneo así como... Mira, Pili, esto era para pa diante así, cupa atrás, cupa diante. Esto era para desconcertarvos un pouquiño. Bueno, que vos parece se deixamos a Paula e Sofía, que xa bastante tiveron con estar aquí dando merengue, bachata, de todo. Rapazas, moita sorte na Gracias, final. enhoraboa, chicas, enhoraboa. Xurado, volvede ao vosso sitio. A ver, esto eu penso que foi unha broma de Garabanciña, non? Garabanciña, sigues por aí? Poise. Eu creo que Garabanciña, que quería por vos a proba, en plan, levantadevos e logo poñemos unha lenta. Está ociosa, por eso entra cando lle acorda, entendes? Estuvera atenta. Ai, Alex, xa temos aquí o noso derradeiro concursante. Que alegría, Alex, terte de novo, porque ademais que dixeches que vas nos traerose unha canción composta por ti que estreas hoxe. Bueno, estreina o fin de pasado, pero xusto que hoxe estou aquí. Bueno, pero sea estrea, non? En televisión. Home, estrea mellor que aquí. Claro que sí. Pois, nada, Xurado, dicimos algo rápido. Un ánimo. Escoitarte, moita sorte. Xa escoitastedes o principio, me parece, fai agora un minuto. Pois eu non, así que 7 menos 20 da tarde van a ser. O plató é teu, Alex, fainos disfrutar. Un aplauso moi forte para él. Recordo cando te coñecí, tremendo como un neno, tratando de escapar dos meus medos nesta vida de tanto loitar, buscando de preto, baixándoche o sol, sen separarnos máis dun metro. Meu recordo naceu cuando a mirada en mí, esas noites en frío, xuntos sen poder dormir, sen dormir. Cuando a mirada en mí, esas noites en frío.
Moitísimas gracias. Gracias. Qué bonito, rapaces? ¿Qué diferencia con antes? Con antes, Sí, totalmente otro estilo. Sí, ¿qué nada diferencia? que ver. Sí. Dicías que antes que igual a guitarra che dou máis seguridade, tamén que a canción fose propia túa tamén che dá máis seguridade, Tamén, non? todo influirá, supoño, o segundo día tamén. Bueno, Eu notei Estás máis moitísimo... tranquilo hoxe moito, que moito ayer. máis, sí. Hoxe estás máis tranquilo Moito que máis. ayer. Eu quero che dar a noraboa pola canción porque é composta por ti, é preciosa, encantoume, e espero que teñas moitos éxitos con ela. Eu a dúda que teño coa letra é que a letra dicía asuntos e sen poder dormir. Que estabas a facer entonces? Pois, a ver, Rubén, Quero saber. Todo Difícil de queres, explicar. todo queres saber. Non fai falta dar detalles. Bueno, a ver, pero quero deixa dicir estar. unha cousa, que o de Xuntos queda moi ben, porque xusto coincidiu que veño a cantar hoxe, pero está dedicada a unha persoa moi especial que está aquí no público. Ai, Que xusto a canción coincidiu Que é? A túa o moza? que a saquei o fin de pasado cando fixemos un ano. Ai, Que a miña que parella, bonito, así. por favor, Rocío, que se bese, que se bese, que se bese. Eu xa estou aquí co micrófono. Ten ainda máis vergonza que a mí. Como te chamas? Xoana. Xoana. Bueno, vímola antes xogar Xogar contigo, aos non, garbanzos, Pili? sí. Bueno, que romántico o teu chico, non? Sí. Que te acaba de dedicar unha canción aquí en directo delante de toda Galicia. Sí. Bueno, miña pero- reina, Esta- quedache sin esta- palabras, esta- que non te dar nin levantado da silla, miña Alex, reina. debe ser moi romántico porque ela como que está moi acostumbrada a estas mostras de afecto ou estás emocionada? Bueno, a ver. Xoana, xa Sí. que che canto... Dalle un xa bico, que che Dios cantou, mío. dalle un biquiño, Dillar, foi bonito, Xoana. No, a ver, bueno, tamén quería decir que o que sacou o domingo pasado foi un videoclip no que saímos os dous e nada, que está moi ben, que podedes buscar en YouTube. Sí, sí. Esta é unha muller que está moi ben, que pero aproveita este momento para facer aí publicidade Claro. e para a carreira do seu mozo. Pero Esta é unha eu muller quero con un visión. bico. Que eu quero un bico. Veña, un biquiño para asuntos, veña, va. A ver que engancha ca guitarra, Dios mío, Xoana. Así que, ides descubrir na casa a la nova Elena. Madre mía. ¿Qué te parece, Elena? Véndose en directo. Mira, que está nosa realizadora facéndoche ese... Qué guapa, por favor. Mírate. Sí, la verdad que sí. Está moi chulo, Didel. Estás espectacular. Sí. Está preciosa, Elena, estás divina de la Este vestido é muerte. precioso. Ai, o teu marido que te leve hoxe a cenar por aí, por favor. Esas mechas, Sí. todo, as sandalias. Sinteste cómoda, Elena? Sí. Como te ves? Está Sí, sí, moi nerviosa, estás nerviosa, verdad, Elena? Moito. E emocionada tamén. Pero de verdade que estás increíble, guapísima, séntache de maravilla o vestido, date unha volta xa que te estás poniendo que de lado, está- date de é volta, que- mira é que que- guapa. É que o espello para ela ahora mismo monitor. Porque está guapísima, guapísima, o peinado. Mira, achégate un poquinho, é que como beso mal sempre penso que todo mundo lle pasa como a min. Para verte ben aí no monitor. Cambiaron a cor, puxeron unhas mechas. Guapa. Preciosa, preciosa. de Elena, verdade. ti crees que hoxe para ti pode haber un novo comezo? Dicir, aquí estou, pisando forte, Elena. Eso espero. Pois ogalla que sí, verdad? Oxalá, Claro que irá. sí. Claro que Estás sí. emocionada outra vez. Sí, moito. Que se che pasa agora pola cabeza? Non nada, neste momento nada. Estás como, Estou bueno, nerviosa, non... despois do sofocón da tarde, de que te sacamos da casa en zapatilla, chovendo, Sí. vendo aquí sen ter nin idea do que iba a pasar. Pois nada, de parte deste programa, porque, mira, é que Pili está emocionada, é que De é un verdad momento que moi estás bonito. guapísima, Elena, créeme. Créeme. Sí. O equipo fixo virguerías, eu quero lle dar un abrazo a Elena. Para que vaya... Se vaya contenta, recibindo a Garimo, o aplauso, o cariño. Quero con de este todos. abrazo que leves alegría positiva que che desexa todo o equipo deste programa. De verdad que sí, Elena, estás preciosa, créeme.
esta noite Manuel e Elena a cenar ou algo, non? Para celebrar en fin. Que fagan de todo, de todo. Sí, de todo. Era xa dixo, ou algo. Elena, pois moitas gracias por vir e nada, e daqui pois para arriba, para diante e con alegría sempre. Un aplauso moi forte para Elena. Gracias a ti. Gracias. Ai, vais Elena, Dios mío. Que cambiazo, Guau, que pasada, Ai, que aí tamén demostramos o que dicíamos onte, o traballazo do noso equipo de maquillaxe e perruquería. Susana, Jessica, un biquiño para elas. Grande. Isabel, a nosa estilista tamén. Grande. Un bico. E logo ese brillo dos ollos que sale va Elena, que non? O de dentro que se amosa fora sempre. Están aquí os nosos concursantes de novo. Pedazo plantel esta semana. E Pili, mírame así con olliños de corderiño degollado porque empezan as votacións. Pili, hai que lesir. Empezan as votacións e teño que decir, como presidenta deste xurado, que me gustaron máis as actuacións de onte que as de hoxe. Pois eu tamén estou de acordo. Mira ti. Sí. Eu tamén estou de acordo. Salvo así, pequenas pinceladas, sí. Gustoume moito máis onte como participaran. Pero ainda así, vamos a empezar por Xavi. Que che parece? Ben. Puntuación de Tania Beiras. Ai, Xavi, que eu como te de arriba abaixo, de verdad. Quero saber bailar como a ti, quero saber cantar como a ti, de verdad. Augúrache un futuro moi, moi prometedor, sigue loitando, sigue con esa enerxía e con esa actitude que ti tes, que non te importe nada, nada, nada. Co que digan os demais, ti para adiante. Eu vouche a dar, espérate, que non tiña preparada eu a puntuación. Vouche a dar un pedazo de como onte. Grazas. Eu, Xavi, tampouco vou andar con rodeos. Xa dixen antes, creo que vas a ser un artista dos potentes nun futuro, polo que a miña nota é un 10. Muchísimas grazas. Eu quero que estides para adiante, Xavi, que te animes, que non che amilanen o que che digan, eu tamén esta tarde o todo. Muchísimas grazas. 30 puntazos, non? Sí. Aí empeza Xavi no alto do ranking. O noso mago. Nacho, eu teño que dicir que o truco de onte gustoume un poquillo máis, igual é porque onte tiña máis capacidade de collelo. Hoxe quedeime en branco totalmente, non sabía se acabara o truco, se non acabara, digo eu aquí que pasou, quedeime así un pouco, pero é iso, que a mí me falta tamén esa capacidade de pillar os trucos. Isto non quere decir que non me gustase os teus trucos e a tua actuación, vale? Hoxe vou dar un 5 porque, bueno, gustoume máis o de onte e que o de hoxe, vale? Perfecto, grazas. Nacho, eu encántame a Masia de cerca, pero creo que igual o truco foi moi parecido ou similar ao de onte, simplemente foi atopar unha carta e que a Q desaparecera logo da baraxa, cambiar o color, pero quizáis esperaba un pouquiño máis. Está señal, pero quizáis esperaba un pouquiño máis. A miña nota é un 6. Bueno, moi ben. Nacho, eu vou estar un pouco de acordo tamén cos meus compañeiros. Creo que non me enterei hoxe moito do que iba o truco, sinto moito, mellor é a miña ignorancia tamén, pero creo que o de onte gustoume moitísimo máis que o de hoxe. Eu vou dar esta tarde, vamos a ver... Revélanse os cacharros. Os cacharros, un 6. Bueno, moi ben. Moi ben, sigue o noso Xavi no alto do ranking, 17 puntos para Nacho. Vamos coas nosas bailarinas. Bueno, hoxe estuvestedes fantásticas, tamén como a onte. Quizáis me gustou un pouquiño máis a bachata de onte, no merengue moi ben, pero sí que o primeiro tema como que vos notei así un pouquiño máis nerviosas, un pouquiño máis floxiñas, como que dubidabades un pouquiño máis. Pero bueno, tamén é porque o preparastedes para o día de hoxe, eso tamén ten o seu mérito. Seguide bailando así, dádeme unhas clases, por favor, cando poidades. Eu vou vos a dar un 6. Gracias. Moi de acordo co que di a miña compañera Tania, ademais recalcar o que dixen onte, veo moi boa sincronía e un traballo aparte en conxunto que é moi importante, polo que a miña nota é un 7. Gracias. Eu, Sofía e Paula, creo que o podedes facer moitísimo mellor. Igual horas de ensayo era o que me facían falta para hoxe, que non houbo, claro, de onte a hoxe houve moi pouquillo tempo, pero que non estuvo nada mal. Eu, pola miña parte, vou a dar un 7, vale? Bueno, moi ben, co cal 20 puntos
agora mismo para Paula e a Sofía. E se vos parece, como somente queda unha puntuación, a de Alex, imos facer reconto para ver como vai o concurso. Xavi, ata o momento, 30 puntos, vai en cabeza. Nacho ten 17, o noso mago. E Paula e Sofía, 20 puntos. É dicir, agora mesmo, o Alex consigue 30 puntos. En ese instante, Pili, terías que como presidenta desempatar o gañador sería Xavi. Esta é a situación que temos antes de escoitar a vosa última valoración, xurado. Ten razón, Pili, ten razón, Pili, que os domingos sempre son complicadísimos. Tensión. Tania, imos contigo. Alex, estiveches maravilloso, gustáchesme moitísimo, a canción é preciosa, sigue compoñendo así de bonito, sexa para quen sexa, para a túa moza ou para quen sexa, eu vou dar un 8. Moitas gracias. Alex, onte señal, pero es que hoxe increíble. Facer unha canción propia é moi difícil, polo que a miña nota é un 9. Moitas gracias. Moi ben. Eu decía que me gustaron máis as actuacións de onte de todos, pero teño que decir que a túa gustoume moitísimo máis hoxe que é onte. Eu, pola miña parte, vouche a dar un 9. Bueno, moi ben. Cando encontre que non sei onde está o 9. Aí está. 26 puntos para Alex. Pero en casa xa o estades vendo, temos un gañador clarísimo esta tarde, Xavi, con 30 puntos, é o clasificado para a nosa final. Gracias por estar con nós. A vida é moito mellor se a vivimos xuntos. Ata o sábado que ven. ¡Ai! Todo aquel que piense que la vida es igual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura y hay que vivirla. Todo aquel que piense que está solo y que está mal tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo, siempre hay alguien. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se ven cantando. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y